28 minutos tras visitar el aeródromo militar de Lavacolle y despedir al grupo 43. Una vez más, muchísimas gracias al Ejército del Aire y del Espacio por la gentileza de abrirnos las puertas una vez más a los oyentes de Onda Cero Radio. Nuestro mayor agradecimiento, orgullo y admiración al Ejército del Aire. Está connosco xa en directos nos estudios Onda Cero o portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago, don Borja Verea. Moi bons días. Bo día. Bueno, hoxe se está falando, desgraciadamente, dunha xornada histórica en Santiago por a situación que se está a vivir no Parque de Bombeiros, que, bueno, pues está prácticamente sen actividade ata as 10 da noite. Somente hai un policía nas ruas de Santiago e me gustaría que escoitara o que dixo Xanduro, concelleiro de Seguridade e concelleiro de Mobilidade, con respecto a esta situación no Parque de Bombeiros de Santiago e tamén con respecto á policía. Isto é o que nos contaba Xanduro. Unha incidencia moi puntual que se está en vías de corregir, pero o Parque de Bombeiros é un parque dos máis modernos que ten a nosa comunidade autónoma. Hoxe houve unha incidencia super especial con esas baixas e eso, etcétera, pero que, bueno, que xa se irá correxindo e bueno, total tranquilidade neste sentido. Total tranquilidade neste sentido, según Xanduro, señor Verea. Hoxe en Santiago non hai servizo de bombeiros, porque non poden sair por protocolo cando só hai 3 bombeiros operativos. Por lo tanto, hoxe en Santiago, agora mesmo, hai ointes que nos están escoitando, non está garantida a seguridade dos cidadáns de Santiago. Eso é o que está pasando hoxe. E nunca pasara na historia desta cidade. Por lo tanto, estamos ante unha situación extremadamente grave. Repito que hoxe en Santiago, a estas horas, non hai servizo de bombeiros. Unha situación que nunca ocorreu na historia de Santiago, non? Por lo tanto, Goretti San Martín é unha neglixente. É unha neglixente porque a súa indolencia está poñendo en risco a vida dos profesionais, dos nosos bombeiros, e dos cidadáns e dos veciños desta cidade, non? Que máis ten que pasar? Nas últimas 48 horas, pechados os centros, as actividades dos centros socioculturais, coñécese o novo dato onde o Concello de Santiago, o Goberno de BNG e Compostela Berta, a alcaldesa, é a máis morosa a hora de pagar as facturas das cidades de Galicia. Pechado o servizo de bombeiros, repito, neste momento non hai servizo de bombeiros na nosa cidade, non hai policía local, hai únicamente un policía local. Hoxe hai un policía local para atender a toda a cidade, no que o servizo de patrulla de estar na rúa, non? Por lo tanto, que máis ten que pasar, repito, ante unha alcaldesa que é unha auténtica neglixente, un goberno de BNG e de Compostela Berta que non está capacitado nin para dirixir unha comunidade de veciños. Son un auténtico perigo público, e o mellor que poden facer, porque lle están facendo moito dano a esta cidade, é pedir perdón e marcharse á súa casa. Claro, moitos veciños de Santiago que ahora mesmo están sintonizando Onda Cero se preguntarán que o que pasou para chegar a esta situación, se se podría resolver de outro xeito. O que pasou, e por eso digo que é un goberno neglixente, é que hoxe non hai bombeiros en Santiago porque o goberno de BNG e Compostela Berta, con Goretti San Martín a cabeza, non están pagando as nóminas dos bombeiros. Hai parte das nóminas que non están sendo aboadas e, por lo tanto, pois, lóxicamente, os profesionais din ata aquí chegamos. Se non se nos está pagando por o noso servizo, pois non se pode prestar ese servizo. Primeira vez na historia desta cidade que ocorre algo así, cun servizo de protección cidadá, e que lembra máis a países subdesarrollados, a países pois de outras latitudes que, bueno, pois pechan servizos esenciais
esenciais como de protección cidadá. Eu non coñezo antecedente, por suposto en Santiago é a primeira vez que ocorre, antecedente desta magnitude e desta gravidade. Bueno, esperemos que non pase nada de aquí ás 10 da noite, que se vaya recuperando a situación. Falaba vostede tamén precisamente desa morosidade do Concello de Santiago a hora de pagar as facturas. Polo que se ve, bueno, pues hai problemas de pago para os propios funcionarios, no cal están nesta situación que estamos a ver hoxe. Como é vostede o pago das facturas? Bueno, pois é o reflexo dun goberno en colapso, unha xestión completamente paralizada, indolente, ineficaz, e que pois simplemente hai que falar cos traballadores municipais que nunca viron unha situación así. Calquera departamento no que poñamos o dedo para analizar que o que está pasando, pois únicamente o que pode trasladar é parálise, indolencia, falta de xestión e ninguén ao mando. E, bueno, ao final eses datos pois acaban saindo a luz. 90 días para pagar, de media, Ramón, de media, 90 días para pagar as facturas. Cando decimos pagar as facturas é pagar os servizos que se lle están prestando aos cidadáns cos seus impostos. E con eses impostos non se lles está pagando aos provedores os servizos que están prestando. A cidade máis morosa, por tanto, o goberno e a alcaldesa máis morosa das sete cidades galegas. Ademais de acumular, lóxicamente, cando tardas en pagar, tamén acumulas un nivel de débeda importante. Bueno, pois despois de pasado o ecuador do mandato, despois de máis de 2 anos gobernando, entrando xa na fase final deste goberno de BNG e Compostela Aberta, pois nada mellorou e o que é peor, todos os indicadores económicos, urbanísticos, de xestión de servizos públicos están empeorando en clara decadencia. Señor Pereira, precisamente esta fin de semana se facía pública a súa reunión con veciños de Santiago, na cal, bueno, expresaban a súa preocupación polo tema de seguridade. Como valora vostede esa reunión? Bueno, que isto parte dunha frase terrible da alcaldesa Goretti San Martín, que dixo que a presenza policial nas rúas xera alarma. Unha declaración explícita, expresa, da principal representante desta cidade. A presenza policial nas rúas xera alarma, e nos decimos que todo o contrario. Se nos gobernáramos, ou cun goberno do Partido Popular en Santiago, habería máis presenza policial nas rúas. Claro, despois do que soubemos horas despois, pois parece que empeza a encaixar todo. Claro que non quere presenza policial nas rúas porque non está pagando parte das nóminas dos policías, non? É todo un auténtico descontrol, unha falta de xestión, unha falta de saber o que hai que hacer incluso no día a día, que, bueno, pois tristemente está afectando a todos os cidadáns. Nos queda pouquiño tempo, estamos como sempre apretadísimos, pero, señor Beria, como vostede resolvería esta situación, principalmente bombeiros e policía local? Bueno, pois con carácter urxente, inmediato, poñer o día as nóminas. Aos traballadores municipales hai que pagarlle as súas nóminas. Non pode ter un retraso dun ano profesionais que están, ademais, protexendo a vida dos cidadáns. Eso con carácter inmediato. E segundo, incrementar a plantilla de bombeiros e de policía. Como? Pois levando a taxa de reposición máis alá, vía acumulación, e, por tanto, dando unha orden directa para que se poida contratar máis policía local e máis bombeiros, que eso o permite a lei. E o levamos dicindo e repetindo o último ano. Bueno, dixo Xanduro que parte do que se lle a débeda aos bombeiros, me imagino tamén policías, se vai a pagar agora xa no mes de novembro, veremos a ver. Bueno, Xanduro é o responsable de que estén pechados os centros socioculturais, de que por primeira vez na historia desta cidade non haxa servizo de bombeiros, que teñamos un único policía na rúa, que non se lle pague nin sequera a gasolina aos vehículos da nosa policía local, e, por tanto, todo o que diga xa fai moito tempo que perdeu toda a credibilidade. O que ten que dar explicacións, xa é tarde, pero que debería de estar dando explicacións, é Goretti San Martín por levar a cidade a este nivel de descontrol
que ten única causa e única culpable, que é a súa neglixencia. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, como sempre, moitísimas gracias por analizar a actualidade de Santiago, que hoxe ven bastante intensa en canto a bombeiros e policía. Señor Verea, moitísimas gracias. Un saúdo a todos os ointes. 1:38.